vístedes, o prometido é deuda, Quedou aquí, estaba aquí a esperar se quería ir fai un cacho, pero digo, non te podes ir, que están a esperar por ti, é lo que espera por mí. Os followers. Vou coñer as gafas que non vexo un pito, fala aí ca xente. Veño agora, Dille que veño agora, que non sei onde teña as gafas de ti. Pero o que queres? Eu son así. Mira pa aquí, hola Lolo, mira pa aquí canta xente, mira. Diche, Monse, parabéns Lolo, un super abrazo, cariño, que nunca se che acabe esa alegría, porque ten moita alegría Lolo. Sí, sí, tal. Disfruta moito de Anusquiña. Ai, que ben, que tal. Sodes un gran equipo. Home, e traballamos moitísimo, non? Sí, sí. Felicidades, Lolo, diche Begoña, feliz cumple, diche Mar. Mar é unha de Coruña que che trouxeron unha vez unha pañoleta verde. Ah, bueno, xa. Parabéns, Lolo, que guapa. Home, mira que mona me dan, toda guapa. Se non vai para traballar na horta. Non. Imos á horta? Non, mañán. Pero imos rejar, home. Mañán. Mañán, agora non está como para ir para a horta. Nieves! Non sei a mentireira que as botas teño a ser. Feliz cumpleanos, Lolo, que cumplas muchísimos máis. Te queremos. Ai, que ben. Nieves desde Vigo, escoita. Pero Manuela Carballo dice buenas tardes a las 2. Y muchas felicidades a Lolo, aunque sea por adelantado. Ah, sí, claro, porque ser o cumpleanos é mañán. É mañán. Un abrazo desde o Bierzo, desde León, Fíjate, é cerca. É ao lado. É ao lado. Aí ao lado. Buenas tardes, felicidades, Lolo. Guapa, guapa e guapa. E guapa, 3 veces guapa. 3 veces guapa. Guapa, eso é moito, e guapa. Iso é unha canción, xa. A ver. Moitas felicidades a esa luchadora, Lolo. Estás guapísima, Dios mío, diche María Isabel. Ai, que ben. A ver, guapísima é, vou che unha cousa. Miña nai xa guapa, en por sí. Que ilusión, Dios mío, que che oia. Pero depois fun, pero agora... Despois se lava a cara, pois está máis guapa, pero se ben feito un pincel. Si tal. Porque quento ao sol hai que ir do blanco. Porque hai que vir toda guapa. Felicidades por moitos anos máis. Feliz cumpleanos, Lolo. Apagou as velas super ben, porque vos vou dicir, as do ano pasado, eu non fixen nada adrede, Fixo. Non fixen, non. Apagaba e encendíanse, me apaguei nas camán e quedaron ben. Home, claro que lle van a facer. Non fixen nada adrede, Bueno. Non, pero quedaron apagadas, Sí, claro. Eu dille que a man toda a forza listo está. Claro, porque as do ano pasado eu cumprinas por vela, non cumprín por tal. Eran desas que soplabas e encendíase só outra vez. Sí, son bonitas, Soplou 2 veces, a terceira fixolle así. Home, claro. Fixo como Simón co chacachá dos allos. Tamén. Canta perla, Dios mío, canta perla, esta muller tan jollada. Está moi guapa, Quedelle moi ben. A ver, os collares de perla son moi bonitos. Quedelle moi ben. Felicidades desde Santiago, dinos María. Hoxe tamén cumple o meu neto, 8 anos. Bueno, mira que ben. Felicidades tamén ao teu neto. Felicidades, sí, 8 anos. Supoño que se soplarían as velas. Pois o que vos dicía, as velas de Lolo deste ano, fixolle así, eso se nada, que apagaron elas solas. E di ela, teñme que poñer de pé. Escoita, que lle xendo as velas. E di ela, teñme que poñer de pé. Dixo, bueno, ponte. Moita diferencia non había, porque moi grande non é. Pero eu digo a talla moito, E puxo de pé. Cumpleaños, feliz, bien, vai. E dixolle, iso non ten chiste ningún. Non. Pois eran mellores do ano pasado. Pois sí, por unha parte gostaba mellor. Me deronnos máis ojo, porque estas apagastelos non vira. Xa. Que guapa está Loli. Nada que ver como cando a vemos cabata. Perdona, Manuela Carballo, cando a vemos cabata está... Guapísima. Bueno, para traballar. Guapísima para traballar. Estás requete guapa, Dios mío, desde Malpica, na Costa da Morte. Tuvemos falando aí un pouco de Malpica, porque é onde se vai a ver mellor o eclipse do sol, me parece, non? O día 12. Feliz cumple, Lolo, me alegro muchísimo de verte. Estás como para ir de boda. Me encanta.
Vale. Sí. Bueno, pero hai que celebrar, eu que sei, dá igual que sea unha boda que sea, sabes? Nusquiña, ¿me podrías decir si puedo echar las hojas de patata al compostador? Besos, Teresa desde Portugal. Teresa quer traballar hoxe. Xa. Mira, Teresa, si as patatas non tiñan ningunha peste, se non estaban enfermas, podelas botar a compostar. Pero, si tu ves que quitar as patatas porque estaban enfermas, porque tiñan mildio, porque tiñan oídio, porque tiñan botritis, porque tiñan antragnosis, enfermas, dá igual o que sea, que tuveran algunha enfermedade, se as botas na composteira, estás cambiando a enfermedade de sitio, e despois, cando vayas a usar o compost, o que vas a estar é sementando o mismo hongo por toda a horta, porque, aínda que desapareza a planta na composteira, o hongo non desaparece. Home, claro. Está ali. Claro. Pódense botar. A próxima xa contestas ti. Estaba che boa. É logo para que estás aquí, Eu non porque viñas non máis que para comer a tarde. Eu vim para comer. Carallo, pá, bella. Pero se non me invitaron. Joder, pá, pois invito-che para que... A ver, a próxima contestas ti, Muchísimas felicidades, mamá de Anuska, desde Barcelona. Hai que ver. Dice Sara Gómez, ou Gómez, non sei. Felicidades por moitos anos máis, con moito cariño. Que estás facendo? De momento non me pesan. A ver, estamos aquí a falar, tampouco non é que esteamos facendo unha cousa moi importante, pero bueno. Moi buenas tardes, tropa. Antes de nada, muchísimas felicidades por mañana para Lolo. Por que saben que é mañana o teu cumple? Porque lle diríamos. A cando lle dixamos? Non sei. A ver, mas por que sabedes que é mañana o cumple de Lolo, era que non é hoxe, lá? Porque a verdade é que sí, que non é hoxe, que é mañá. Non é hoxe, é moita verdade. O día 20. O 20? O 20 do 30 é... É 5. É 6, creo. É 6 ou 7, non sei. O 20 do 30 é 6. Sabedes cantos fixo? Hoxe. Un puñado deles. Pero non me pesan de momento, para nada. Feliz cumpleaños tamén para el nieto de Nieves. Que felicidade nos dan. Parabéns a Lolo. Os dediños para arriba, eso. Hola desde Coirós. Estades guapísimas as dúas, ves? Eu tamén estou guapa. Home, claro. Tamén che vou dicir que non vai falta poñer perlas para poñer... Nada. Porque eu non teño perlas. Mira, os son pendientes. Hai que lucilas. Tes un, home. Pero ese non conta que non... Pero non teño pendientes, tamén me din que estou guapa. Home, claro. Tampouco fai falta poñer tantas joias. É que non fai falta. Tens razón. Fai falta poñer tantas joias para verse guapa. A ver. Desde Madrid, o sea, hai xente de toda España. Ora veñenos desde a capital, Lolo. Mira, desde Madrid, de parte de una gallega, muchas felicidades a Lolo. Igual de guapa que con la bata, ¿ves? Que con la bata y el gorro. Di que sí. Di que sí, non sei. Non sabían que hoxe non se chamaba por teléfono? Pois apago. Non me acordo de quitarlle... A vos, claro. A vos. ¿Por qué todos en el chat de Malpica están viendo el eclipse? ¿Y los del chat individual? Que eclipse, se o eclipse é o día 12 de agosto? Por eso, que van a ver os eclipses. Oxe, non é o eclipse. Será da luna. Hubo un pasariño que o contou a semana pasada. Pois a mellor fun eu. Pois igual fun eu, pero non sei por que lle había de dicir eu que non era, non sei, ás veces digo cousas non teño sentido ningún, non sei por que me facedes caso. Ya te lo dije en el directo anterior. É que me dixestes, Belén? E ti pes que me acordo? Onde está Belén? Que me dixo? Parabéns, Lolo. Pois non sei. Porque todos en el chat non entendo. Hubo un paxariño que o contou. Esa adivinde se deu. Porque ti non fostes, non? Non. Non fixaste un directo a semana pasada? Chico. Moi mal, mamá. A ver, aos pólogos hai nos que ter contento. Xa sei, pero miña filla xa pastas ti. Non, tens que facer ti o directo, mamá. Eu penso que me escapa seguido. A ver. Mi madre, felicidades desde o 36, pero iso serían 100 anos. Calcula ben, anda, calcula ben. Como van a ser 100 anos do 36 ao 2026? Calcúlale outra vez. Desde o 36, 46, 56,
66, 76, 86, 96, 2006, 2016, 2026. Esos son 90 po ano. Claro. Lo dijiste el domingo, pois mira que son chivata, non tiña por qué. Perdón, acabo de darme cuenta que Lolo está celebrando su cumpleaños. Le deseo mucha salud, muchos besos, Teresa, desde Portugal. Que me fixo pregunta dos tomates, non pasa nada, que ao final, pois mira, non costa tampouco traballo contestar. Foches ti condenada, que fostes te da lengua. Pois, que queres? Pois non sabía eu. Ás veces falo sin control. Concéntrate en nosotros, Nusquiña. Eso me estou concentrando, estou concentradísima, eu sempre vos estou atendendo. Boas tardes desde Marín e moitísimas felicidades a Lolo. 90 anos, como mi padre, 90 po ano, quero dicir, estades calculando en base do 36 ao 2026, pero 2026 é ainda po ano. Dille aí cantos cumpliste, Lolo. Un puñado deles. Un puñado deles. Dille cantos. 89, que é moito mal, Por que é moito mal? Mira, a única forma que hai de estar neste mundo máis tempo é cumplindo anos. Pois sí. Ou marchas... Ou xa non me pesan. Para navegar non quero. Pois non que así, se non que así, tens que seguir cumplindo anos. Non que seguir cumplindo anos. É que non hai outro. Ano 90. Ano 90. 90 xa, joder, ainda faltan 10. Pois ainda faltan 11. Xa, por eso. Ainda tens que chegar aos 125. Por eso, ou menos, ou máis. Ou menos non, ou máis. 125 non son tantos, quero dicir. Indo á horta, Home, claro, pois o resto nada. Aunque depois non podes que a lajuña, che teño que comprar unha lajuña máis pequeno ou algo así, pero... Mal asunto se me tens que comprar máis pequena. Mal asunto, mija. Indo á horta. Que alegría ter a Lolo en directo. Lolo, estás moi guapa, moitas felicidades para toda esa familia tan maja. Xa me diría no Porto, sabes desde está? De Oviedo. Bueno. Fostes a Oviedo algunha vez? Non. Como que non? É lá onde pes que está a Virgen de Covadonga, non está en Oviedo? Ou estou metendo a pata hasta aquí arriba? En Oviedo? Non sei. Non me dou de conta nada. A Virgen de Covadonga, varias veces. A miña nai non lle fales de pueblos, fales de santos, de non sei que, de non sei onde, eses foi a todos. San Carajo en Caldas. San Carallo en Caldas tamén. Carajo en Caldas, carajo. San Carallo en Caldas. Bueno. Para muchos máis, que bonito, desde Galicia. Hola, desde A Coruña, felicidades a Lolo e que cumples muchísimos máis. Xa sabes, Home, teño que cumpliros logo. Sí, porque che mandan aquí. Que Mira, ponos aquí, Derek. Mi madre, 100 años. Soy moi afortunado, pois sí que o eres. Sí, somos os dous, tamén. De verdad que sí. Pois sí. Ti, 100 tamén, 100 e 100, e 100 e 100. E 100 fillos ten. E 100 fillos ten. E todos co leite mantén. Iso é unha adivinanza. Miña nai acabou de dicir unha adivinanza. Bueno, acaba rapasa, que me quero ir para a casa dunha vez. Escoita, agora non podemos ir para a casa. Por que, miña filla? Porque andan as carrozas. Porque non sei se sabedes o que é a Dorna. A Dorna é unha festa que fai, pois, creo que cerca dos 70 e pico de anos ou 80, que xa estamos na casi 80 sigladuro da mesma festa, a festa da Dorna. É unha festa multitudinaria en Ribeira e hoxe o que fan é baixar as carrilanas, o sea, fan carrilanas e baixanos por unha costa moi grande que temos aí en Ribeira, que mide ben 4 kilómetros, pode medir ben ou poderá, desde lá de arriba. Non todas chegan abaixo porque son carrilanas que non poden levar nada de metal, creo, e ten que ser todo feito a pan de millo. O sea, ten que ser todo ou de cuero, ou de cartón, ou de madeira, ou de goma, ou neumático, ou así, pero creo que non pode, que é que non pode levar nada de metal. Non sei. Entón, baixan hoxe. E claro, adiantáronas, porque normalmente era máis tarde, eu penso que empezaban ás 7 ou ás 8. Sí, por aí, ás 7, polo menos 7 para diante. Pero é que este ano, como temos o partido de fútbol, non sei se vos enterastedes por aí, de que hoxe xoga España e Argentina. Ese é moi sonado. Hasta o sabe mamá. Buena, mija. Quen xoga aí hoxe? Eu que sei quen xoga. O fútbol, quen xoga? Que ia falar? Xente que aprendeu. Xa, claro, pero quen eran?
Non sei, España non sei contra que é. Argentina. Ai, Argentina, claro. Contra a Argentina. Xa, vai a ganar España total. Eso. A mí non me interesa que me un partido. Pero é mellor que gane España. A Virgen de Covadonga está en Asturias. Seguro. Bueno, claro, pode ser. Pero, a ver, tamén eu vivo en Galicia, e na Coruña, pero Asturias é grande, Asturias é todo. Non sei eu, Teresa de Portugal cumplirá 110 anos. Que maravilla. Teresa de Portugal. Temos aquí a Teresa no chat. 110 anos cultivando aínda comida da súa horta. Ben, seguro canta xente. Hai moitas. Ti pasa para comer verdura, Si tal. A comer verdura da horta. Claro. Oxe, mira, vou vos dicir o que fixen de comer. Collín, pa, a paleta do porco ao forno, que non sei por que moita xente pensa que eu son vegetariana, que comemos só verduras. A ver, a mí gustame moito a verdura, que si... A verdura tamén a mí moito, pero... O 90% que como pode ser verdura non me preocupa, que si podo pasar toda a semana sin comer carne nin peixe, tampouco non é que me acorde. Eu con ovos e verdura. É certo. E calabacís, e pepinos, pero bueno, hoxe metí unha paleta de porco ao forno. Estaba... Mamá, como me saleu a carne? Porque se o dixo eu non vale. Ti, estaba riquísimo. Ibas a dicir... De puta madre, bueno, é igual, é a falar. Estaba moi rica, moi rica. E fala o castellano, Lolo. Eu sei que falar o castellano. Xa, sí, fala o castellano e cando quero. Metí unha pa ao forno, fixen, varias guarnicións, home, porque os meus sin patacas fritas non saben comer carne. Non saben. Non se sabe. Non saben pinchar no tenedor. Entón, as patatas fritas tamén. Pero fixen unha ensaladiña que non sei se me acordará todo canto lle botín, É que botaste de todo. Incluso ovos rellenos. Menos lechuga. Si, menos lechuga. Botiña de todo. Mira, collín un pimentiño rojo, un pimento verde, tomates de varios tipos, tomatillo verde mexicano, calabacín e pepinillo, crudo, todo. Calabacín e pepinillo. Logo, eso non me acordo. Aceitunas. A ver, esos non foron da horta. Atún. Que non, nesas nada tiñan da horta. Si, estás falando da horta. Alquequejes? Si. Pois eu non me acordo máis. Bueno, que fixen así un mescladillo. E de postre, a tarta, que non mo la enseñín, pero quedou moi guai. Unha tartasa de queso, fixen con 800 gramos de queso, 8 ovos, con azucre, con maisena. Estaba moi boa, Moi rica. Depois con nata e fresas, así. E aquel de verduras tamén. Macedonia. A Macedonia tamén. Fixen unha Macedonia de fruta tamén, porque así na neveriña entra moi ben. Entra moi ben, verdad que sí. A ver, non tengo moi buena cobertura, estou en la montaña. Ignacia, que pena. A ver, vamos por aquí. Ana, conta ben, 90 anos, sí, está en Asturias. Sí, Nusca, Covadonga está en Asturias. Pois entón non me engañín. Quero dicir, Covadonga é a Virgen da Cova de Covadonga, non? A de Covadonga, sí. Pois a de Covadonga está en Asturias. Que dixen eu? É que eu non dixen eso. Non sei. Igual me engañín outra vez. Hola, entrei agora mismo, que justo, venga Lolo, dille hola Lolo, hola, que tales aí todos, mira, Cristian tamén, hola desde o Castro de Xián, hola Lolo, benvida, dixian, oístes. Benvida ti, que acabas de chegar, nós estábamos na casa. Nós estábamos aquí sentados. Pois desde que chegas agora, así que, benvida ti. Si naseu no 36, fai 90, fai 90 po ano. Pero está como de 50, Dios mío, mamá. Botanche 50. Ti fíjate. Fíjate ti. Fíjate que cousa. Escolta, pero tanto como traballei no mundo. Pero se che botan a ti 50, cantos me botan? Como me llevades a botar 50 se están arrugas, mira. Sí, mira que arrugadas están as mans. Bueno, está bella. Non é tanto. Mira, para aquí. Non é buena, mija. Home,
Que ilusión, Escoita, entón a min 30, non? A ti 20, carajo. Non coño, claro, se a ti che botas 50, Tamén, tens razón. non sei a min, lá. Que piropos. Si algún día visitan México, les invito a una cena mexicana en mi casa, en México lindo. México lindo e querido. Vi unha señora tamén o sábado pasado de México. Tamén, en Ribeira. En Ribeira, alucinou. Estaba aquí en vacacións. Sí, estaba de vacacións, pero a nai logo a nai tiña moita ilusión de me ver, estaba na casa. Sí. Ela alucinaba, quería me ver a súa nai, bueno, de México. Alá. México lindo e querido. Bueno, pois mira, temos unha cena pagada na casa de Derek. Que ben. Escoita, e mi casa es tu casa, así que tes unha casa en México e non sabías, que non sabía, ti fíjate, Ortiz. Pois non sabíamos que tiñamos unha casa en México. A ver, e logo por aquí máis cerca non temos logo, porque a México, a ver, estaría ben ir, pero hai que ter moita gana, son moitas horas de avión, xa non é a lotería solo, son moitas horas de avión, Uf, madre mía. Hai que viajar muchísimo. Muchísimo. A mí non me importa ir en avión, que a mí gusta ir en avión. Pero, escoita, igual son 12 ou 14 horas, Bueno, dormes un sono e xa chegaste de contado. Carallo, bueno, pois vai haber que ir a México lá. ¿Cuántas personas les encantaría ese pastel? ¿Podemos ver la receta? ¡Ah, claro! O a pena que ahora xa está, quedou un cachiño así, non vedes nada. Pero enseñe. Pero, a ver, podo enseñar. Fomos moitos a comer, que fomos 8. Entón, a xente que comía gustoulle, bueno, meteulle mano, claro. Eu enseño-vos unha foto, pero non sei como se verá. A ver. A ver, si se ve ben. Oi, que mal se ve. Vese mal. Vese mal. Está moito máis bonito do que se ve aí, Sí, está moi bonita que va. Bueno, non está mal. Vese moi fea, joder. A ver, aquí é que se vese rara. Pero quedou moi bonita. Bueno, o importante é que estaba moi rica. Estaba moi rica e subo de terminar toda. Sí. E a receta teño aquí no meu canal de YouTube, xa vos dixen que iba a facer a receta de tarta de queso feito con kéfir. Porque eu, a ver, eu xa, e miña nai tampouco, eu xa non podo comer tartas de fora porque todas teñen gluten. Pero, aínda que pudera tomar o gluten, botanlle tal cantidad de azúcar, pero tanto azúcar, que a min repúnama, hasta me amarga de tan dulces que son. Entón, eu xa tartas de fora que nin me ilusionan siquera, o sea, non. Eu, se vou por aí a comer, non me fai nin ilusión comer o postre, porque é tan dulce que teño azúcar depois para 7 meses, non quero máis azúcar en todo, hasta o inverno. Entón, fago eu. E como teño moito kéfir, e tiña moito kéfir para colar e para facer o queso, pois fixen a tarta de queso de kéfir. Non estaba moi rica. Temos que pintar as uñas, Lolo. Botoulle unha capa. Cortinas e... Está guapa, está gafo, pero hai que pintar as uñas de rojo. Ben, sí, tal. Que tío que ireu. Home, claro, non é que non faza. Nada. A receta da tarta teño no meu canal de YouTube, o sea que téndelo fácil. Os estamos en festas en Vincios. Cristian, eu penso que estamos en festa no 90% dos municipios de Galicia. Ou de España, eu non sei, pero aquí en Galicia ti pecha os ollos, das unha volta de arredor, tiras unha pedra, cae onde cae a pedra, cae nunha festa. Seguro, Vou vos enseñar o ramo de flores que lle fun coller a Lolo a miña horta. Bueno, a horta dela, que tú sabes. Xa. A ver, tráeme cá o ramo de flores. Toma, miña querida, toma. A de ver pincando agua. Que? Pincajo. No, que xa non xe puxo en ajo, ves? Mirade que bonito me fixo Ana o ramo. Precioso, mire. Fume a coller as floriñas todas á horta e dixo, pois vou a regalar. Moi bonito, de verdad que sí. Viste? Moi bonito, que sí. Moi bonito, sí. Eu puxenlle xibles. Ten moitísimas flores, moitísimas. Todas? Espárragos. Espárragos, sí, de todos, sí. Que bonito. Está moi bonito.
Hombre, Para que poñas de seguro. no teu florero. Sí, no meu florero, ha de morrer Para a así. casa. Te diré. Sí. Pois cando mañá, cando fun regar, dixo, que bonitas están estas flores. Pois facer un ramo de flores a Lolo. Pois sí, tan bonita está. Que non Nuscan, se nasceu no 36, fai 90 mañán. Coño, claro. Nasceu. Mañá. Entón nascestes no 37, mamá. No 7, claro. Entón, claro, que estamos no 26. Claro. Tes razón. Mi má, como teña cabeza, Pero é verdad, claro, estamos no 26, que eu estaba que estábamos no 25. En que ano estás, Lolo? A min pasamos anos No 26 toda a vida. Estamos no 26, claro. Entón, se naceras no 36, farías 100. Claro. Pero non. Non. Son por mañá os anos. 89, 90. Claro, 90. Pero nasceu no 37. 89. 89. 89 fago mañá. Nasceste no 37. Claro, no 7. No 7. Vou ter que mirar o carné, porque agora só estou dudando. Tamén eu, pero esta non teño. Teño 8. Ando ca tarjeta da penicilina. Pero se non che ten a fecha. Non, bueno, pois é igual. Cajo en tudo. Eu creo que no 35. Non, no 5 non. Non, no 7. Non me recordo, onde sabía. O 20 do 7. Sí. Jesús. Bueno, eu creo que os compro mañá. Este año teñes non. Non, es que ti dixaches Oviedo. Claro, que está ao lado. Por iso en Asturias, así que dixaches ben. Antes sabía, cando non si tes tanto que pensar. Eu cumplín onte 55. Moi ben, pois parabéns, Celi. Mi má, estamos un montón de xente de cumpleanos, sí. Lolo está moito mellor que a min. Home, non creo, está moi japa, pero... Aquí non creo. Yo quero que Lolo salga máis directos. Sabes que pasa, Adela? Para que quedase os aquí para facer o directo? Este mirou para min. Non creo. Sí, coño. Espera, teño as gafas e poño a min. No, que non temos que va, no, porque este é... Non o ten, Lolo. Cousa rara, que non veña, non é? Porque este fixencho eu, para te poñer por detrás o eso. Sí, xa sei. Nada, bueno, xa miraremos. Lolo, tienes que hacer directos para contarnos tus historias que me encantan. Tens que contar algunha historia, ti, aquí. Unha historia de cando eras pequena. Dille con cantos anos empezaste a coser? Eu non me recordo. Para aprender a coser, cando fostes a aprender a coser? Vai-te para ali, vai aprender a sobrilar. Sí. Non sei se teria 5 anos, aprender a sobrilar, Aprender a coser, pero... Aprender. Teria 12 anos ou así. Coser xa polas casas, 10. Eu pensei cedo, Cedo, bueno, direito con 14 anos, cando ven polas casas. Con 14 xa andaba polas casas. Eu penso que antes, incluso. Era tan pequeniña, tan menudiña, que non podía ca máquina. Xa non, eu non ando ca máquina, sempre andaban a chamarla comigo. Como se chamaba? Bueno, Mariflor foi a última xa. Mariflor. Tiña que levar unha muller con ela para que lle carresara a máquina, porque a máquina de coser pesaba. Mais elas querían aprender a coser tamén, viñan contigo. Entón, iban comigo. No home normal, non era por levar a máquina sola. Claro, pero non é que se chamaba a propia. Non, home, para a máquina non. A propia era para ir ás cereixas. Para ir ás cereixas, eso. Tiñamos unha propia sempre que viña cargadinha, cargaba como unha burriña, viña a proviña, non podía máis, esta Puebla a Ribeira. Madre mía. Sí, o de antes. Cosía polas casas, pero ti ibas e quedabas nunha casa e ibas a levar ali roupa, non? Non, eu iba polas casas, chamabas en ti, chamábame aquela, cobraba 3 pesetas. Ahora? Por día? Polo día. Dábame de comer. Empezaram a subir a 7. E despois dábame 7 pesetas, máis dábame que era para o meu pai, despois dábame cartas para min e dábame cousas
Cousas, caracolas do mar, de tudo, cousas e peixe, cousas para a casa. Claro, Ai, despois queríame moito. claro. Xa era Loliña. Ai, sí. Depois era Loliña, non era Lola. Toda a vida. Toda a vida Loliña. Ainda agora lle chaman Loliña, Moita xente, sí. Ai, Loliña. Moita xente. E iba a coser, pero vamos a dicir, desde aquí a esta Ribeira hai 9 kilómetros a hora de carretera dereita. Para Ribeira non levaba a máquina, que tiña máquina. Tiñan eles ali? Sí. Sí. Tiña máquina. Que xa levaba... Non, para Ribeira nunca levei a máquina. E iba a coser ali a de Mejías? Sí. 2 días na semana. Pero o que é de Mejías? Que era, DJ? Era unha fábrica de gaseosas. Unha fábrica de gaseosas que había en Ribeira e antes, claro, tiña xente a traballar. Canta xente tiría unha xornal ali? Pois, non sei. Tiña moita xente que era de gaseosas e tiña moita xente. Non sei, pois 20 personas ou 30 ou que fora, que era unha fábrica moi importante en Ribeira. Moito. A de Mejías. Entón, Loliña iba a coser á fábrica e diredes vos, é que iba a coser a unha fábrica de gaseosas, pois iba a coser a casa ali, a roupa. Vivían ali, a roupa, máis para os xornaleiros que tiñan, pois tamén de cosir roupa. Claro. Surcir os calcetins. Os calcetins. Eu non, a rapaza que iba comigo, pois dáballes para surcir, eu tiña a máquina para facer as cousas, batas, moito me querían. As batas, as camisas e todo iso para traballar os xornaleiros que estaban a traballar na de Mejías, e ela era a que iba a coserlle a arreglarlle a roupa. 2 días na semana. 2 días na semana, Carallo, xa ganabas 14 pesetas. Xa daquelas... A semana? Xa ganaba algo máis cando fun a de Mejías, mas dábame máis, home, que non me daban solamente eso. Claro, metíanche na man algo máis tamén. Claro. Ali había cartos, home, a ver, era unha fábrica importante, entón, claro, pero igual sacaba 50 pesetas ou a millón... Ai, non sei, aí facía, aí sí. Pero tamén iba a andar hasta Ribeira, mas viña a andar de volta para casa. Fimos ao Xeiranda, Ribeira ainda son uns kilómetros, Eu que digo eu, agora son 9 kilómetros e pico, ben, pero agora, por unha carretera dereitiña. Chan dereito, pero daquela eran camiños con costas por riba, por baixo, camiños peores, por entre o monte, camiños estreitos e corredoiras. E ao final, se faz circuitos de derecha para izquierda, en vez de 9 km e pico, igual eran 10 ou 11. Ai, tiña a andar seguido, E ibas a andar seguido. E para cá, de volta, claro, tiñas que vir a andar outra vez, ibas traballar. E canto tempo botabas traballando ali? Canto tempo botabas cosendo? Eu salía cedo, dali. Home, tiña que ir a andar, salía con sol, botaría horas. Cedo a miña prova, ao mellor botaba 15 horas ali traballando, Bueno, 15 horas. Ai, non, chegabas ali ás 8 ás 9 da mañán, e comías ali toda a tarde. E depois viña a tarde, bueno... Pois igual traballabas 5 ou 6 horas á mañán e outras tantas á tarde. Pasa que, claro, daquela non se contaban, os traballos non se contaban por horas, contábase canto che vai a pagar. E despois o de botar 15 ou 70 horas era igual. Con non vir de noite andando... Non salías, home, sola non viña acompañada. Viñas ca outra rapaza que che surxiu os calcetins. Pero viñamos xa noitiña, porque cando collíamos a costa de Artes, a ponte, pasar a ponte, antes de chegar ao Beira, que hai unha costa, pois ali xa se nos facía noite, non sabes? Xa arriba do Arreiro vías palomas, vías cousas e... Esa non querías, xa tiña recelo. Xa tiña medo á Santa Compaña, esas cousas, e os espíritus que empezaban a vir xa a noitiña, cousas así. Sí, antes había moito deso. Había moito deso, xa non quería. Pois entón, se era no verán, esa che daba a noite, eran as 11 da noite, polo menos. Sí, por aí sería ben seguro. Ou 11 e pico, porque aquí aguanta moito o día. Aquí ás 11 ainda é día. É día, ben ves? Aí é día. Mi irmán. Bueno, pero era. 2 días na semana a andar. Sí. Que lle chegaba? Que temos que facer vídeos para gravar así estas cousas, porque depois eu penso que é dunha maneira, depois eu doutra, sabes? Entón, tesnolas que contar. Vamos a facer outro aqueles que se chame, en vez de contos das silveiras, como os 2 vídeos que fixen, porque eses son deles, pois contos das lareiras, por exemplo. Sí. E contas-nos os contos das lareiras. Sí. Voy a enseñar a túa foto. É que lle vas a contar o conto da lareira, como era a lareira? Eu que sei, contas ti, contos así, o que nos acabas de contar gustoume moito, mirade.
Esta é a foto que sale sempre nos meus vídeos, porque a poño sempre ao final e ao principio do vídeo, o sea, é a miña... É o meu sello de identidade, o meu canal de YouTube. O meu canal chamase Alma da Vella Chousa. Por si non o sabíades, mirade. Este é meu abuelo, José Chousa, Tubío. Esta é miña abuela, súa nai, Manuela Chousa, Lijó. E esta daqui pequeniña, É Lolo. é Lolo, que como poderedes averiguar, é Lolo Chousa Chousa. Claro. Ten os dous apellidos. Entón é Chousa Chousa. Entón eu, cando abrí o meu canal, non sabía moi ben como lle había de chamar, pero eu quería que fora algo en Sebre, que tirara de aldea, pero que non me desvinculara da non sei, dun nexo de unión que parece que teño con miña abuela, que non cheguín a conocer moi ben, porque morreu cando eu era unha rapaza, pero non sei por qué. Entón eu quería que manter un pouquiño eso. A mí casi ben, a miña filla non te É como sempre me di miña nai, eres enxiridiña. Enxirida é calcamonía. Sí. Aquí, enxirida. Que non sei nin se existe a palabra no dicionario gallego. Mira, hai unha chea de palabras... Hai unha chea de palabras en gallego que non se entende. Que non están no dicionario. E unha delas é hortelar. Hortelar non existe no dicionario. E teño a que propoñer como palabra. Como non vai existir hortelar? Ou hortelando, estou hortelando. Ou vou hortelarei. Quero dicir, como verbo. Como non vai existir hortelar? Pois non existe. Miras en Google hortelar e só aparecen cousas miñas. Mirad en Google hortelar e sempre están nos cachousa no medio. Porque son eu a que o... A que me dicas? Si, enxirida. Enxirida. Está pensando... Non conoce, Enxirida en galego. Exirida. Exirida non existe como tal. Xa. Enxirida. Pois non sabe, espera, a palabra correcta en galego é enxerida, non enxirida. A nosa aquí dixémolo con I. Forma feminina de enxirido significa persona atrevida, presumida ou que se entremete nos asuntos alleos. Ten que ter máis acepcións. Que va. Non, ten que ter máis acepcións, espera, enxirido. Buscar. Pois non existe en gallego, a que manda carallo. Enxerido, con E, vou non poñer con E. Pero é así. Pois tampouco existe no dicionario gallego. Coño. Non existe. Teño que poñer eu no dicionario palabras que non se poden perder, este tipo de palabras. Bueno, pois... Iso, meu abuelo Chousa, miña abuela Chousa, miña mamá Chousa, así que o meu canal tiñese que chamar Chousa. E como sinto un aquel especial de non sei que do alén con miña abuela que non entendo, como unha unión, pois por iso lle chamo Alma da Vella Chousa. Vedes? Ese é o meu motivo. Por esta velliña daqui, pois miña abueliña, que me parece moito a ela, xa que me parece a ela, pois... que se lle chamar así. Vale, miña filla, pois así me gusta. Vale, miña filla, a ver, vamos a ver que nos contan por aquí. Mira, en Vincios, na Serra do Galiñeiro, temos outra casa. Parece ben? Parece, miña meniña. Pois xa está, xa temos dúas casas. Felicidades, Lolo, faltan dedos. Home, claro que faltan dedos. Ai, que bonito, bellísimo. Ese ramo. Mi má, cantos mensajes, bueno, quedaron aquí. Hola, Luzca, soy Mercedes de Santiago. Cambiaste el horario del directo por problemas de salud. Llevo sin verte desde diciembre. Felicidades a tu mamá. Ai, que ben. Mira, primeiro, Mercedes, que te poñes moi ben. O sea, espero que esteas agora moito mellor. E o motivo do cambio do horario
foron dous motivos. Un, porque ás 8 non me iba a ver casi ninguén, porque é o partido de fútbol, e parece que todo se move alrededor do partido, o sea, o mundo inteiro hoxe vai a parar para ver o partido de fútbol. E o segundo dos motivos é que Lolo está de cumple, ven a comer aquí hoxe, e claro, non iba a ter aquí hasta as 8 para fazer o directo, entón ainda boa que aguantou hasta as 6, porque ás 5 se quería ir. E joder, non te podes ir! Entón, para estar aquí con vos e tal. É moi temprano, por iso hai menos gente. Vale, mañana a ver en diferido e hipear. Ver anuncios, que salen no medio do vídeo, eso, dade me gusta. Pobre, que vida, e queixámonos agora. Queixámonos agora de traballos e de todo. Sí. Ai, sí. Antes era moito demais, moito demais. Pero moito, moito. Pero bueno, pasou, xa pasou. Bueno, pero levábalo ben, quero dicir, agora pos unha persona, colles calquera chaval ou chavala de 20 anos a traballar o que facías ti cando tiñas a mesma edad, bueno, se mueren en intento. Bueno, cala a boca. Porque isto era traballar de sol a sol, a sol, a sol. Cando recién casada era unha casa con vacas e vendían leite e había que coller a como se chama? A leiteira? A leiteira, claro. Cantos litros irían? Mi madre querida, era unha canova. Teme levado o leite a Vicenta. A Vicenta. Tiña os meniños todos pequenos, 6 ou 7 rapaciños. Todos a esperar a que chegara a leiteira. Mi madre querida, a Vicenta, que e outra era a recarallo, que facían un pan moi bo. A de Sinda? A de Sinda? Sí, levabas de Sinda o leite. A de Sinda tamén, A de Sinda. E pois había outra máis, e onde era a outra, Dolores? Tiña 3 para lle dar o leite, xa casi acababa a cafetera ali. Xa. Ostras, non sabía que na de Sinda deixabas tamén o leite. Sí. E levábalo na cabeza? Na cabeza, home, claro, levaba na cabeza porque levabas unha cesta con máis cousas. Entendes? Agora vos imaginadevos, todos os días, a primeirísima hora da mañán, porque depois había cousas que facer na casa e na horta, cos animales e con todo, primeirísima hora da mañán, musir as vacas ou á noite, non sei, bueno, ibas de noite ou de día? Eu non musía. Xa, pero ibas á mañán ou... Non de noite sempre, ou ás mañáns cedo, levaba o leite quente. Pois levaba o leite quente recién salido do ubre da vaca. E un día chegamos para muxir, ou chegaron, que nunca me deixaron muxir, para muxir unha vaca estaba seca de leite, xa non tiña leite, espuma no chan, non tiña leite. Hasta que miraron, era unha serpiente que estaba no chan, unha culebra. É verdad, como tes dito. Como tiña que ser a serpiente para chucharlle o leite á vaca. Todo a vacas de leite, leiteiras. Pero claro, había as fosas debaixo delas, claro, o pozo negro e todo, subían para arriba e mamaban hasta que acertaron e mataron. Tiña que ser enorme, para meter un teto dunha... Bueno, as serpientes abren moito a boca tamén, que poden comer con os enteiros. Sí, home, sí, por eso. Pero chuchaba o leite á vaca, estaba rico, home, claro. Pois vos imaginadvos, a primeiriña hora da mañán coller unha leiteira, ao mellor, pois non sei, eu non sei, pero 15 litros ou 20, á cabeza, e debaixo do brazo, un cesto, e andar 10 km para lá e 10 km para cá. E aí empezaba a jornada. Pois había cousas que facer. E a comida lista a súa hora. E a roupa íbase lavar ao río, que non había que ir ao río, ao Muiño de Correa. Ao Muiño de Correa, que manda gane. Mi madre... Que para lá levaba ben a xente a roupa, pero para cá viña mollada. Bueno, ou seca. Ou seca, se che daba tempo secala, pero se viña mollada, quen a traía? E os del céu tiñala que traer. E tiñala que traer, ainda que fora a rastro. Non había outro sitio. E chegar a fazer de cenar, últimamente xa levaba de comer no pozo. No noso pozo da horta. Cando empezaban a chegar do pozo. Sí, despois a lavabas no pozo. Home, iso era unha rejalía. Manuela de tato e lavábamos ali. Iban todos a lavar ali, claro. Home, todos non, pero 2 ou 3 casas iban ali a lavar. Eu acordo xa sempre o lavadero na casa. Home, claro. Cando eu na Xinxa sempre. Cando eu na Xinxa estaba feito, pero antes non tiño. E tiña que ir ao río. Hasta que empezaron a poñer lavadoras que se enchían por riba con a manqueira. Que manqueira enchíala? Non tiña toma de agua. Que va, non tiña la que tomar no vertedeiro. Enchufábala e enchíala de agua, botabas dentro e levaba máis calambrazos.
Ás veces estaba xos entendes, que podría te darte unha idea. Claro, mi má. E tiñala que vaciar a man tamén. E claro, vaciábala tamén. Non había outra cousa. Daba máis traballo que ir lavar ao río. Bo, as lavadoras de cajar entre o millo. Os deuses son lavadores. Vos tamén dicides así, lavadores de cajar entre o millo. De cajar entre o millo quere dicir non valen para nada. Cando vos eras berberichiños ou nada, depois lavaba na casa. Éramos berberichiños así pequeniños e depois a mamá se lavaba na casa. Home, lavaba no vertedeiro, máis ben. No vertedeiro teño lavado moitísimo, Dios. Home. Ai, porque a xente se non se traballa non se comía. Como di Lolo na terra do meu home, que non traballa non come. Eso diu sempre. Home, claro, ben seguro. Traballa, bueno, hai que traballar. E tiña que traballar. Carajo. E trabajaban con barriga. Dille, miña nai, casi paría na horta. Na horta non, pero casi. O primeiro fillo tiña a barriga a boca e o sementar. O arado de rodas. Me cago en todo. Que tiñas que andar a baixada. A baixada. Porque o rego era pequeno tamén. Que non era fondo. Era fondo. Andar polo rego. E metelo, era acordar. E sementa, Lolo. E a sementa. E despois a parirás cando chegues á noite á casa, que agora hai que sementar. Xa pareu de día. Sí, de día. Ai, mi madre, que me desconaba. Todos a dormir eu a nacer o meniño. Ai, mi madre. Mi má ti sola. Eu sola. Si, sabes o que che viña encima? Xa, eu sabía que por dentro tiña que salir, pero... Claro, a ver, con toda a razón do mundo. Tere razón, Por donde entrou, ten que salir. Eu pensaba eso, depois de coller o meu home, pero logo di a verdade, por onde sale isto? Por onde entrou tamén ten que vai a salir. Mi má, bueno, mira, eu agora ríome, pero agora porque sabemos, pero daquela, unha rapaza nova, que daquela non se falaba nada. Daquela, Dios che libre, porca, ainda encima eras porca, se falabas eras porca. Vos imaginadvos o medo dunha rapaza que non sabía por onde salía, verdad, Como, pero é verdad. E que a barriga así. A barriga, como se... E por onde vai a salir? Pequeneu, e despois a barriga... Vou a morrer. Como me van a facer? É o que non ten ver parir unha vaca. Xa. Igual. Porque, máis ou menos, pois daríache unha idea. Ai, mi madre. Ai... Tiene hijos fuera de Lolo, tuvo mérito de criar 5 hijos. 5. 7. 7. 5, diz que miña nai é moi traballadora. Vos non sabedes que é moi traballadora. Non había televisión. Non había televisión. Nós sempre. Sí, pero non había. Televisión, pero nós tiñámola sempre. Pero bueno, non había. Non había. Era noite e dormías e listo. E dormías. E máis, no inverno non había calefactores na cama, había que cantar a cama como fose. Ai, non se encendías a lareira con lume, con cañotas, a lareira era grande, pero encendíase, e para outro día ainda estaba encendida, ainda levantaba os pauses. E a nosa habitación estaba arriba do lume. Pero eu que dormía no lado norte da lá da casa, eu cagaba por min, o sea, facía moitísimo frío, ademais os colchóns eran deses como de lana que eran como húmedos, e ainda encima os cobertores, porque non había mantas, tiñas cobertores, deses que pesaban 7 toneladas, que sempre estaban húmedos, eu non sei como sempre estaban húmedos, bueno, no verano, pero no inverno. E os colchóns eran de lana que tiñan, o sea, de lana de ovella. Sí, de lana. De bolos, eran bolos. Eu, cando iba para a cama e tiña tanto frío, quentábame así aquí na lareira, e depois daba unha volta e quentaba así, e antes de, con ese caloriño, iba correndo para a cama, nin quitaba os calcetins. Tíame na camiña hasta o día seguinte, claro, que atrás, claro, alá atrás de todo. Pero alá atrás tiña a rabia. Pero ti, claro, ti corrías. A casa moi grande, home. Claro, a casa era grande e larga. Entón, claro, miña nai tiña xusto a habitación, encima xusto da chimenea, pasaba a chimenea pola súa habitación. Escoitade, non vos estou falando dunha chimenea como vos estades imaginando, así, A chimenea da miña casa medía ben 2 metros. 2 metros arriba na túa habitación. E tiñamos unha lareira tan grande como esta mesa, ou máis. Era máis, mamá. Mais larga que esta mesa. Mide 2 por 1, ou sea, 2 metros por 1. A lareira, e ainda cortaran un cacho para eu pegar debaixo. Claro.
Claro. Era unha lareira que podía medir ben 4 metros, Sí, era ou enorme. 3,5 largos. Había un barco tamén, un banco no final. No final. Claro. Pero para poñeren despois a cociña de ferro, cortaron un cacho da lareira e recortar, pero ainda así, cuidado ca lareira, enorme. Entón, claro, a chimenea era toda a cambota, onde se colgaban os chouriços. Matábamos un porco solo para colgar chouriços, que ao mellor facíamos 600 chouriços. Bueno, porco non deixabas terminar un para matar outro, Xa, home, pero quer dicir, ás veces solo se facían chouriços, porque eu acordo mi má, aquelas restas de chouriço, colga chouriço, veña a volta chouriço, afuma chouriços, veña a volta para aquí, a volta para lá. Mira que cando nos xuntabas vos os rapaces e os fillos de Teresa, que tamén eran 5, todos ali, non se podían matar os porcos como a xente porque non podías, pero nos de noite sacaban a vida ao porco, camiñábase na lareira, fíjate que grande era, que sábelo ver. E para outro día había carne fresca, sin velo porco, carne fresca a montós. Sabedes por que pasaba isto? Porque hubo unha época, a ver, todos sabemos a clausura que hubo en España, como estaba naqueles anos, e non se podía matar un porco sin dicirllo un permiso. Ou un permiso, claro. Pero o permiso dabancho se lle dabas un xamón. Sí. Ou se lle dabas un raso. Ou un raso. Pero o raso, claro, o raso, imagínate, ao mellor o raso do porco era a comida de 4 ou 5 días, porque ao mellor eran 7 ou 8 kilos de carne, e un xamón non che dixo nada. Entón, eles cobrábanse así. Queres matar o porco? Douche permiso. É teu. Pero isto xa sempre existeu, O porco é teu, pero se o queres matar, tesme que dar o xamón ou o raso. Entón, claro, para que os rapaces non dixéramos nada por aí de que mataron o porco, mataban as escondidas. Entón, de noite, cando íbamos todos para a cama, vos mirade que grande tiña que ser a lareira, que tapaban o fusiño ao porco para matalo, e botábase na lareira e preparaban ali. Pois sí. E pola mañá xa estaba metido no baño de sal. No baño, non había congeladores daquela. Estaba todo picado en caldeiros para despois salar, claro. Claro, parecía así. E facíamos tantos chourizos. Pero bueno, tamén comíamos chourizos, salían os chourizos por aquí. Claro, pero miña má, que ricos. Pero que ricos. Mirade, tiñamos unha tarteira que era o tamaño dun capacho grande. Unha tarteira desas rojas de asas, Bueno, enorme, o sea, podías bañar 2 meniños ou 3 en dentro desa tarteira, era unha tarteira moi grande. E, bueno, usábana para máis cousas tamén, pero, cando se facían os chourizos, enchíase de carne, e miña nai, pois eso, adobaba, botaba o pimento, o allo, pimentón, picante e dulce, ourejo. Non, levaba solamente pimento e sal e amasar. E sal? E amasar. Seguro que non levaba ourejo. Seguro, tiño que amasar pois todos os días a carne. E despois, todos os días, a mañan e a tarde, ou 2 ou 3 veces no día, talo que amasar, porque senón criaba bichos. Criaba bichos. Claro, poñíase malo. Dar-vos conta que estou vos falando de que non había neveras, nin congeladores, non existían. O sea, na casa dos señoritos ao mellor empezarían a haber, pero daquela non había. Entón, claro, había que amasar, e depois esa tarteira, entre 2, gardábase nun baixo que había na casa, que é como se fora unha bodega que tiñamos ali debaixo das escaleiras, pero era un sitio moi frío. Era como a nevera que tiñamos ali debaixo das escaleiras. Non te recordo, fíjate. Como non me vai acordar, que a min encantábame. E vou vos a dicir, claro, os chourizos fanse, non sei se sabedes, pero, bueno, a mitad carne, a mitad grasa, ou botaselle máis grasa que a carne, que tamén van ben. Entón, claro, eso había que amasalo, e había que fundir os brasiños hasta ao fondo da tarteira para coller a carne do fondo e subila para arriba. E iso miña nai machacábamos moito. Ti queres amasar ti, sempre queres amasar ti, pero que tira da carne de abaixo, porque se non criaba bichos, e claro, perdíase todo. Entón eu non, pero deis, mi madre botaba unha hora ali a amasar, pincaba a jota gorda, pero a min encantábame amasar, porque iso de meter así, e meter os puños así, para baixo, e depois facía así que as mans e tiraba para arriba, e depois outra vez cos puños así para baixo, e fundía os meus brasiños delgaduchos sobre delgaduchos daquela, que eu era así un fío, e fundíos naquela carne toda roja que me viña o cheiro para arriba así, a sorsa, a carne en sorsa, cheiraba o allo, cada día cheiraba millor. Ai, cando miña nai se dignaba en deixarnos probar a proba, a ver como vai. A proba, sí. Na sartén, díjomos que... Que rico está, Dios mío. Fai má boca, sí. Non hai sorsa. Eu ainda ás veces compro un trozo de carne que teña grasa, e pico e fago, de verdad.
Carne en sol. É que aquilo, mi mãe, cando o facía na sartén así, na puñada na lareira, non? Só así, co cheiro ao fume e todo, bueno, comer aquela carne. Estaba riquísima. E os cachiños, porque tiñamos unha sartén. Agora, para comprar unha sartén que non se che pegue algo á puñetera sartén, non sei, tens que vender un riñón para comprar unha sartén un pouco boa. Pero daquela nós tiñamos unha sartén, daquela eran de ferro. Acabástelo con... De ferro bo. Non eras capaz de facer a tortilla. Tiña como unha especie de cotra pegada pola parte da fora, que era como borralla. Sí, xa. Que non se lle podía quitar. Do lume non eras capaz. Porque do lume, máis facíase de comer en pleno lume, fora na cociña de ferro, sí, ou fora no tres piás, apartabas na lareira, tres piás e sartén. Bueno, pois, como lle daba o lume, salía o lume todo por fora, así, medio metro para arriba, toda a carne que quedaba pegada na beirada era como o sucarroto, o sucarrete este que de Valente, de pegado ao arroz. Bueno, pois sería unha cousa así parecida, porque eu acórdome de coller a cuchara e raspar ese que quedaba así pegado. Home, eso está de morte xa. De verdade, recordas. Se pensas nas cousas de antes, é que te recordan. É que sí. Pero eu non paso fame, é que eu collo un canto de carne, poño en sorsa e listo. Pois ao mellor é o cariño especial que teño eu do recordo. Claro. Porque eu recordo iso moi especialmente. O sea, ese cheiro de amasar, o cheiro ese do allo que cada día collía máis cheiro, sabes? E flipábame, porque eu, claro, era unha rapaziña, pero flipábame que miña nai collía o bote e non me día nin hostias. O sea, o de a ojo de buen cubero, sigo facendo agora, pero ti facías así, picabas allos, así. Home, claro, un montón, todo. E sempre salían moi ben de Dios, moi ben de Dios. A ver, ao mellor algún día corregías un pouco do sal. Bueno, home, o sal pode ser, pero... Que non se podía corregir hasta o terceiro día, porque a carne vai collendo o sabor. Vai no collendo. O sal podía ser, pero tes forma de botarlo. Claro, añadías. Non podes botar o pimentón máis, porque, claro, pero... Como teña bonito color, o sal nada, é o que menos, próbalo, iso é para probar. Sí. E pois botas yo. Non é que vale, pero recorda moito. E depois, mi má, tiñamos unha máquina para facer os chourizos. E a todo isto daquela, a tripa para facer os chourizos era de verdad. A máis para moer a carne, tamén era. É para moer, tamén, é verdad, tamén. Pero eu acordome de estar tamén todos co picadeiro, Tamén. A axudar a picar a grasa, Sí, tamén. Cada un no seu picadeiro, e co seu cuchilliño, e estábamos todos na cociña a picar porco. A máquina sí, pero tamén estábamos co cuchillo, que eu acordome de estar con un cuchillo que non cortaba, a picar cachiños de carne. Todo Dios, ali non é, eu non quero, non me apetece. Se apetece, pasa diante de mí. Non, me sei. Había que ir a limpar as tripas do porco, limpábanse. As tripas, o intestino delgado, que ten aí uns cuantos metros, pois íbanse a limpar ao río. Miña nai, cunha maestría que flipas, daba a volta cunha corre. Sí, cunha corre ou contenedor. Dáselle de maravilla. E ráscalas na pedra xa están. E rascábanse, depois puñese limón, non, ou curábase sal no sal. Non, curábase, é verdad, puñelas a salar, home, co sal. Puñelas a salar, despois puñelas a desalar. E lavábanlas ben e xa estaban perfectas. E despois, bueno, pois mexías a pipiña. Claro. Tamén no río limpábalas, sacabas unha pele así cunha corría, sacabas aquela pele sucia. É diferente. Unha vez que lle das a volta, porque por fora a tripa é lixiña, non tens nada que quitar. Onde pode ter en dentro residuos, porque ten como pelexos como de grasa, pegados. Que é grasa pegada. Tens de que dar a volta a toda a tripa. Sí, a toda. Sin rompela. Pois 20 metros de tripa, 20 metros de darlle a volta. Miña nai doblaba así, facíalle así, enganchaba a aquela, empezaba tiqui. Tiñas unha práctica que flipas. E a min eso flipaba, me quedaba así a miña pele, hijo, mi madre. Que maestría, que chu. Non, porque eso... E despois lavábanse no río e ca corre doblada, non? Ca corre doblada. Xa vas apretala un pouquinho e vas sacando aquela piel. E ibas tirando. Esa pele que está asquerosa. Esa sacabas xa. E despois de desaladas, despois desalábanse, e metíanse naquela... Buah, como me gustaba iso de coller boliñas de masa para meter así dentro da máquina. E outro que lle dera a manivela... Bueno, sempre nos peleábamos, porque eu quería a manivela, o outro quería meter a masa, o outro quería aguantar da tripa, pero da tripa aguantaba a mamá.
Mamá era encargada da tripa, o sea, de deixala Claro, aí. porque metaba todo e despois se iba sacando como iba enchendo. Claro, tiña que estar Entendo. chea perfectamente, nin con aire, nin que correra moito que quedara floso, nin que metera tanta carne que che podía romper a Que tripa. podía romper, normal, Entón, ese era o traballo de miña nai. Ese puesto era inamovible. de verdad. Pero Eu despois, recordo os de pensando facer as niso. boliñas e así. Claro. E despois, veña, tíamos a mesa, unha mesa enorme tamén, así, 2 metros, o sea, era unha mesa enorme. Toda chea Tamén de éramos tripa. moitos. Éramos moitos, tamén éramos moitos a comer. Bueno, pero éramos moitos, porque cando viñan os de Vigo, pois éramos Si, máis. home, ou os de... Unha casa chea, Como é? os veciños, Os vixiños. tamén, Viñan a comer. normal. E despois había que anudalos co fío. E pa aí miña nai tamén tiña unha maestría, facía así. Sí, normal tamén. Un nudo solo ou dous ali. E veña, despois colgábamos e íbamos ao loureiro para fumalos. Aí sí. Había que ir ao loureiro. E pegar ese traballo non me gustaba nada, ves? Porque era moi aburrido. Porque non podías deixar que o loureiro prendera lume. Nunca. Pero con mucho recordo. Non, e jodíame moito porque che puñían con un cacho mismo do loureiro ali. Unha boireña batelo. Claro, se o deixas, o loureiro prende lume el solo, ainda que primeiro facía as ascuas. E despois nesas ascuas morríase de calor ali. Nesas ascuas encima ibas botando o loureiro. Pero se o deixaba solo, prendía lume. E o lume nos chouriços non pode ir, solo tiña que ir o fume. O fume, nada máis. E veña ali, ca barra de... que aburrimento. Esperar así, outra vez se facía. E se aprendía, pero así, facía. É certo. E se había unha llama, e ti veña, plaf, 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 que aburrido era de dormir. Bueno, pero... E había que encender o lume todos os días. Despois, bueno, sí, 2 días ou 3, sí. Despois non, pois xa cas ascos que había de facer unha fogueira, pois sí. Xa moscalos un día ou 2 xa listo. Pois xa non se apagaba o lume dun día para outro. Ai, non, na miña casa non se apagaba o lume. Non. Iban cachos de paus que eran grandes como a min agora, como a min, o doble. Xa se metían os paus enteiros porque a lareira era grande e o único que se facía era ir empujando o tronco para diante. Poñelo de arriba dunha silla se era grande porque non podíamos nos cerrar. Ai, mi madre. Porque non había motosserras. Ai, os hai de todo. Cantos menos cortes se deran mellor porque era moitísimo traballo. Cunha serra, serriña. Entón, o que se facía era cortar o pau de 2 metros ou 3 e puñerse na lareira e nunha silla. Cando se iba acabando, ibas achegando a silla para diante, empujando para diante. Pero xa non se apagaba o lume. E despois, cando ao mellor se xuntaban que ainda che quedaban algúns chouriços e matabas outro porco, sabías como conservábamos chouriços? Metíanos en botiños ou en jarrafas ou así de cristal. Sí, con aceite. Ou con grasa de porco. Ou con grasa. Con grasa de porco. Aceite, quen tiña aceite daquela? Xa. Eu penso que era sempre con grasa. Quen tiña cartos para gastar en aceite? Canto aceite fai falta, miña nai? Canto aceite fai falta, tens toda a razón. Era grasa, home. Era grasa porque eu recordo... Claro, a grasa do porco había porque miña nai sempre fixo a grasa do porco. Sí. O sea, as grasas... O porco aproveitouse sempre todo. O porco todo. Todo, os pulmóns, o corazón, o cerebro... O sea, o cerebro comíamolo nós frito, rebosado. Os lubiáns, como que non? Eu non teño comido. Non, pois eu teño che visto fervelo. Non sei. E os collóns de pucho. Cala a boca, por Dios, eso tírase máis do porco, tírase con ele. Sí, pero non, unha vez que tiñamos un pucho grandísimo e que tiña unha colloada así, matada de su pucho, e eu recordo que ser pequena, estar ali cortado en tatiños, e a min parecíame como mortadela. Na miña casa non había mortadela, pero eu tiña algunhas amigas que na súa casa pois sí que se comía mortadela, na miña non, na miña había chourizos. Pero mortadela non. Entón, a min, eu vin aqueles taquiños color rosa. E come, proba e tal. Acórdome de meterlo na boca. Non me gusta nada. E despois rírase de min Manolo e Carlos. Son as criadillas do pucho. Eu non sabía nin o que eran, pero bueno. Xa. A ver, quen anda por aquí? Non andará nin quen. Ti sabes que xa levamos aquí 1 hora? Ti estás tola. Te lo juro. Xa son as 7.
Ves, como che pasa rápido o directo, tens que facer máis directos. Empeza a falar dos chouriços, a xente aborrece. Pois a min iso gustame, temos que gravar cousas. Un día sentarnos aí no sofá a estonar patatas ou millo e a falar. Xa. Tenho que facer ese vídeo. Ídeme pensando un nombre para lle poñer a esa saga de vídeos. Para que falemos así o máis miña nai, así poñemos así. En mi casa sempre la lavaba mi madre, yo solo le hacía compañía, tenía muy pocos años. Claro. As tripas irían. Claro. Zorianac, Lolo, felicidades Lolo, lección de vida. Dios, se me cheira a chourizos. Nunca nos aburrimos de escucharte. Home. Que Lolo diz que estás guapísima. Arrecaraja. Non vai a estar, que hoxe está de cumpleaños. Claro, pode Dicían do Porto, nós dicían. Sí, do Porto Sempre. Eu xa paso deles, dos do Porto. Dime, hasta o ano próximo, Lolo, que fagas os 90. Feliz semana nos quiña familia desta comunidade. Estou de festa e hai que ir a cumplir cos invitados. Bueno, Monse, pois moitas gracias por pasar a saludarnos. Pasadeu ben na festa, por favor. Mira, Jesús desenterrando historias de Lolo e Nusca. O nombre é moi largo. Desenterrando historias de Lolo é algo largo, hai que buscar outro que sea como máis gancho. Falar como se ligaba antes, tesnos que contar como se ligaba antes. Buena, mija. Non se dicía que era a miña moza. Home, non? Dicíase que musear, non, tampouco. Non se dicía nada. Non se dicía nada, facíase listo. Ou pensades que daquela non había regueiros? Regueiros para qué? Regueiros! É que é iso? Ou detrás do palleiro. Bueno, home, bueno. Non che boa. Si, se colara. Non nos aburre, Lolo, justo nos lembrar as cousiñas de antes, grasiñas, si máis directos con Lolo, dice. Los cuentos de Lolo. Bueno, ten que ter un poquinho máis de gancho, a ver. O de recoller a sangre encantábame. Nós tamén recollíamos, sempre, home, para os fillos. Bueno, recollémola ainda agora tamén, Bueno, pois nada, iremos alá, a ver se acabaron as carrilanas e podemos chegar ao Porto. Podemos chegar. Non sei, teño que mirar. Bueno, pois eu cumplín. Así que agora cumplí de vos, bueno, cumpleu Lolo, que ven aquí. Así que agora cumplí de vos. Quero dicir, hai que dar a hipear o vídeo. Se non estades ainda suscritas ao canal, suscribídevos. Vou pasar lista. Que sí? Perdedes moitos contos. Que mola moi ben. Moito. De feito, moi bonito. Mira, os contos de Lolo e Nusca, que non sei ainda como se van a chamar, contos da lareira, me gustame. Os contos da lareira. Bueno, pensámoslo. Pero non sei se non poñelos semi-privados solo para a xente que estea suscrito ao canal. Pois falas ben. Home, e así facemos que se suscriba todo o mundo, porque moita xente que está aquí non está suscrita. É gratis, É gratis, claro. É gratis. Non o puxen para cobrar. Podía, pero non o poño. É así. Bueno, vamos alá. Vamos alá. Ala, veña. Vamos alá. Dille chao a xentiña, veña. Que nos vamos alá, que temos máis que facer e hai que ver o partido. Que gane o millor. Eu non son nin de España nin de Argentina. Que gane o millor. De España somos, home. Si, home, de Argentina tamén. E de Argentina tamén. Tamén. Dos lados. Que gane o millor é nada máis.